Pese ao mal tempo, o turismo tivo boa cara no mes de xullo e deixou os datos de ocupación do 74% na provincia de Pontevedra. A comarca do Salnés chegou ao 75%, Pontevedra ao 72,5% e Caldas ao 88,62%. Nos creemos, polos datos que lles vou a dar a continuación, que seguramente o número de visitantes foi maior, inda que non o de pernotacións en hotéis. Por que descendeu o número de pernotacións? Pois porque o mes de xullo canceláronse moitas reservas debido a que pois non foi un bo mes, non tivemos bo tempo, ten unha influencia pois importante, non, no número de visitantes. Un turismo que, tal e como dixo esta mañá a presidenta, está conseguindo ser cada vez máis internacional. Estamos a cubrir a nosa decisión de que hai que traballar para desestacionalizar e tamén o interese por internacionalizar o noso sector turístico, que tamén o último estudio do INE revela que pese a que descende o número de turistas nacionais, estáse a notar un incremento no número de turistas estranxeiros nas Rías Baixas. Por lo tanto, as Rías Baixas tiveron neste mes de xullo menos pernotacións que o anterior, que foi un ano extraordinario. Temos cerca de un 75% de pernotacións, que é unha cifra espectacular, pero ademais se ve con claridade que se empeza a desestacionalizar e a internacionalizar. En relación ao turismo rural, acadou unha ocupación media do 70% no mes de xullo, 3 puntos máis que no pasado ano. En termos xerais, o 83% do turismo que nos visita é do Estado e o 17% restante estranxeiros. Os principais motivos de visita son o ocio e a cultura.